Somos Dani Cabo e Vieito Galiño. E isto é Non vale furar. Hoxe, xentiña, hoxe furiños, é un día moi especial para Non vale furar, porque temos o primeiro invitado do podcast, Vieito. Sí, señor, un invitado ademais que está, bueno, de total actualidade últimamente no fútbol galego, un crack daqui da zona, que xoga no Compos, e, bueno, que máis podemos decir? De Hugo Matos, non? Que está aquí con nós hoxe para esta entrevista. Moitas gracias por vir con nós, Hugo. O 10 do Compos, aquí o temos. Que tal, Hugo? Bos días, encantado de estar aquí, e a verdad que é un placer tamén para min que me convidedes a estar aquí nesta mañán con vos. Primeiro invitado do podcast NVF. Como te sintes? Como son as vibras, non? Nada, primeiro non quero liala moito aquí, non vai a ser que me caiga algún pau no vestuario ou algo así. Pero nada, moi ben, a verdad que contento. Oye, queremos empezar dicindo que outro día no podcast comentamos a posibilidade de que viñeses, ao final estás aquí, e comentouse que eras un xogador un tanto polémico. Vieito chegou a decir que incluso, bueno, eso non sei se dixaches ti, pero que ao mellor había opción de que nos rompese os micros ou fillas. Non sei se cheguei a decir eso. Preguntamos, imagínate que tan polémico que se volve todo, le rompe os micros. Non vas a hacer. Esperemos que non. Si non pasa nada tampouco, compramos outros que aquí facturas. É todo fachada. Todo fachada. Pois, por onde empezamos, Vieito? Con Hugo? Pois non sei, eu diría empezar un pouco polo principio, non? Se nos podes contar un pouquinho como empezaches nesto do fútbol, os primeiros recordos que tes con balón nesta vidilla. Bueno, en sí non empecé en ningún sitio específico, sino no parque cos meus amigos, pasando ben. Realmente, cando empecé a xogar ao fútbol como fútbol dental nunha escuela que foi no Silleda, foi bastante tarde, era con 7 anos ou así. A min antes, cando a primeira vez que fui a un campo, daba medo ver tanta xente xunta. Sí. Fui con meu abuelo e a primeira vez que vin a tanta xente marchei chorando. En serio? Sí, daba moito medo. Eras que Benxamín no Silleda ou así, non? Sí, fixe sempre Benjamín e Benxamín. E falas da primeira vez que fuches ao estadio co teu avó, onde? Sí, que sí. estadio era? No, era o campo de Silleda. O campo de Silleda. No momento o campo de Silleda. O José Lumar. Sí, o José Lumato, cheguei ali, vin a toda a xente a entrenar, era para ir a entrenar tamén e fun para atrás, demasiada xente xunta. Pero despois descubriches que ao mellor tiñas un don. Algo natural, non? Que che salía a xogar ben fácil. Sí, bueno. Podes dicir que sí. Don tampouco, pero que se me daba mellor que outras cosas, mellor que estudiar, por exemplo, tamén, claramente sí. Bueno, pero porque pronto comezaches a destacar, imagino, fuches primeiro, comentábanos antes fora de cámara, ou estabas no Oroso porque había un convenio co Celta, como foi o tema? Nada, nun campus de verao, porque a miña nai me quedei deixar solo na casa, porque tiña medo que liara, por mandaron a un campus así en Portugal, creo que era Melgaso o sitio, onde entrenaba moitas veces o Celta. De feito, díxome Soto que el fixo pretemporada co primeiro equipo en Melgaso. Soto, compañeiro actual, claro. Eu estaba no campus, cando estaba vendo entrenar el co primeiro equipo. Ti un chavaliño, claro. Tiña 9 anos por aí. E claro, acabar o campus, falaron con meus pais de que, bueno, que había impresionado a algúns entrenadores e que a cousa era que fora pa o Oroso a adestrar. Cando empecé no Oroso xa fui a adestrar asiduamente co Celta, compaginar xogar co Oroso e adestrar co Celta. Que recordas desa experiencia no Celta, os chavales cos que xogabas, coincidiches con algún bo futbolista, non? Que agora está xogando ben. A ver, Estefan, xogador do Liverpool, Champions, Fer López, que vai dar moito que falar. Bueno, experiencia moi boa, a verdad. Quizás non todo enriquecer o que quería eu para min, pero a nivel formativo moi boa, conoces a moita xente, ao final son cosas que sumas para un mesmo. Increíble experiencia, verdad? Sí. Despois, bueno, tamén non é fácil dicilo, pero estiveches nas dúas grandes canteiras de Galicia, non? Pasaches polo Celta e despois fixeches un pouco Luís Figo e fuches para o Depor. Tiraronche cochinillo tamén cando volvías aos derbis. No, a ver, eso foi un tema con meu pai que, bueno, decidimos que era o mellor e, bueno, estuve en Coruña 2 anos, a verdad que dos moi bons anos, pasei moi ben, xa era, bueno, máis consciente, era máis maior, xa non era tan pequeno. Cando estuve no Celta vivía solo e costoume moito o primeiro ano que estuve ali vivindo solo, tiña 11 anos, liaba moito na clase, a verdad. O primeiro ano suspendín 8 asignaturas. Podemos decir que eras travieso, non? Sí, non estaba acostumbrado a estar solo, tiña todas as facilidades e ao final
para un neno xoven estar solo e non ter a nadie que te digo que tens que facer ou por non tens que ir non é fácil. Os profesores castigaban ou... Non era máis castigar, era como non intenta non molestar ao resto da xente. Polo menos non molestes. Sí, Pero sí. sigue sendo así ou agora, bueno, vas madurando, digamos, como estás no vestiario do Compos? Moi ben. Eres o pequeno, eres o xogador máis novo do equipo. Sí, pero a ver, levo moito tempo con a mitad dos compañeiros, con Álvaro, con Casas, que é o capitán, e con Samu e con Antas, que ao final Antas foi meu entrenador. É que, ollo, Casas, a primeira vez que fui a entrenar con eles, levaba unhas trenzas hasta aquí, feito un moño. Ese pelo largo que levaba. Sí. Ollo, carisma, No, mala. Tuve que cortalo. Vacilaban. Claro. Puxome un mote, díxome que era Wagner Love. Histórico Wagner Love, tío. O primer día que chego e dime eso, digo, estoy fuera ya. Hai que cortar a rasta. Estoy fuera ya. Porque poñeste nervioso, digamos, era como entrar nun vestuario así de adultos, de equipo profesional, non? No, a ver, o primeiro de todo, cando cheguei, como era a etapa así COVID e tal, eu cambiei meu vestuario esa parte. Ahora chegan os chavales juniles, está ben que estén con nos cambiando, así, pero eu chegaba, estaba con Gen Roque, que está comigo ahora, e íbamos ao vestuario medio de San Lázaro a cambiarnos solos, porque, bueno, coa medida do COVID e tal, ver de fora era normal. Pero claro, o primer día que cheguei, en vez de achicarme e tal, sempre me di Casas. O primer día que cheguei, 5 bolos que toquei, fumemos 5, tirei a portería os 5 e non ha pasado. E sempre se ríe de min e di, hai cousas que non cambian. Porque, bueno, ese é algo que te caracteriza, que non te poden quitar, non? Que ao final é ese descaro, non? Un pouco Abde, non? O que decía Abde, Xavi, acordade por esa entrevista de Abde que decía... Igual, non? Un pouco... Que te dixo Fabiano o primeiro día que debutases co primeiro equipo? Primeiro que non me peleara coa xente. Hugo, eres futbolista, non boxeador. Pero, a ver, loitaches en moitos campos. No, é que non sei. É que claro, de onde pensas que ven esa fama que xa saltou aquí á palestra a semana pasada? Dixo non sei por qué. Eu dicílle, se non coñeces non opines. Pero claro, esa imagen de mí non sei. De onde pode sair esa... Non sei. Non sei, desa pinta de xogador irreverente que tes. Non sei. É que as pintas non son as mellores a veces. Bueno. O mellor era polas rastas. Claro, tamén, a mala pinta, a mellor daquelas, Condicionoume moito. Pero ahora en serio, ahora de tarxetas e así, non me fijei. No, nunca foi ano pasado 4 amarillas, a ver, algunhas por protestar, pero bueno, a ver, tamén son novo, é máis fácil botar de amarillo a un chaval de 20 anos que botar de amarillo a un de 35 por... Despois tamén pasa unha cousa, que moitas veces non sei que pensas ti, pero xogadores así como a ti que sodes, bueno, talentosos, xente que, bueno, pois eso, que é un pouco, que vai un pouco... Xoga un pouco distinto ao resto, non? E non se reixe tanto pola... Sí, polas normas de... Exacto. Entón, bueno, pues sempre tedes un pouco San Benito ese de que sodes xogadores un pouco máis polémicos, non? O mellor. Pero é que o mellor se non tuveras ese carácter, o mellor non eras tan... Sí, eu creo que se non fora por supuestamente carácter de barulleiro que teño, tampouco o mellor sería o xogador que son ou como xogo. Claro. Claro. Entón ese é o consello que che deu Fabián. Sí, que non me pelexara. Que non me pelexara, que xogara fútbol. Fallo teu. Despois de eso, ainda por riba, partido que xogo 45 minutos, penalti no 90 e metemos un 0. Ficheches tío penal? Sí. É verdade. Sóname bastante. Contra o Langreo. Sóname bastante. Aquí en San Lázaro. Sí, duras. Cal é o aspecto que pensas ti que deberías mellorar como futbolista, loco? Yo creo que é máis tema mental, rollo... no desengancharme nos partidos, porque a veces que me voy dos partidos, estou xogando e o que sei, fame unha falta, mellor estou máis centrado en outras cousas, non un rollo Vinicius, tampouco tan hardcore, pero a veces de que me vou do partido e non estou que teño que estar. Falando de Vinicius, falando de futbolistas profesionais, non sei se tes algún ídolo de infancia pola túa forma de xogar ou a mellor sorprende, non sei. Ou mellor, sí, no caso tú no Celta, non debe algún xogador maior do primeiro equipo que vires que te chamara a atención. A min o meu ídolo como tal é Cristiano. Como tal. Pero despois que non vin xogar, pero que vin, por exemplo, vimos a súa película, bueno, documental, Bayo. Ui, pensei que iba a decir Beckham. Bayo encántame, pero tamén por a súa personalidade, porque é distinto en todo o que fai, é tamén carismático e metíase en moitos jaleos. Arrastra. Sí. Ten rasta, non? Vaya. Sí, ao final coleta, cambiouse po budista, fixose budista. Ti non eres budista. No, pero, joder, pero nunca se sabe. É un tipo carismático, joder. Sí, bueno. Sí, os budistas en xeral son carismáticos. Ben mundo tamén. Cal será a religión máis carismática? Pois pode ser o budismo, porque o dios é así bastante carismático, non? Buda. Ti que opinas, Hugo? Un tío así, con uns quiliños de un máis. tío zen, ¿no? Que se ve que vive la vida chill. Sí. A mí, ollo budismo, infravalorado incluso. Cambiando de tema, por onde podemos seguir, Vieito? Pois podemos seguir cambiando un pouco de tema, vamos a falar un pouco de tema festa tamén.
tiramos directamente. Gusta-nos o fútbol, pero gusta-nos tamén a festa. Entón queríamos saber se pensas que é posible a día de hoxe tal, bueno, joder, o fútbol hoxe en día está, pois, bueno, sodes atletas, non prácticamente. Pensas que se pode combinar fútbol con festa hoxe en día? Toda unha vida compaginable. Sabía Creo que ibas tirar por aí. Pero, aparentemente, ante a miña, bueno, o meu aspecto, salgo moi pouco de festa. Aunque nadie me crea, cando digo, non bebo alcohol. Cero alcohol. Nunca? Nunca. Na vida? Non, na vida. Xamais? Nunca te emborrachaste? No, salgo de festa con meus amigos e non bebo nada. De feito, vou co equipo e Samu outro día díxome, pero bebe, hombre, bebe, que non vas a ser futbolista se non bebes na tua puta vida. Bo consejo. Curioso, este sí que non o esperaba, Claro, teño unha pinta, fama de a mellor de marulleiro e despois eso trasladase por tales, algo, gústame salir de festa con meus amigos, gústame estar de festa, pero non bebo, algo que non quero empezar porque a mellor se empezo desvarío pola noite, entonces prefiero manterme ao marxe que eu que lo imaginaba tal cual, sabes? Sou totalmente desfasado aí. Bueno, eu pensei que unha copiña que se bebería. No, sí. sí. Desfasado. Podes preguntar a quen queiras. Vale, Tipo cremo. profesional. Isto pode ter que ver con que en Silleda, falábamos antes, que pecharon todos os pubs que había ali na... Contanos eso, como o sea, Silleda ides a Estrada, non? Sí, a Estrada. Primeiro íbamos a Lalín un pouco, pero descontrolouse o tema Lalín últimamente. Lalín descontrolado. E agora estamos indo a Estrada de festa, que é o bo sitio, verdad? Sí, a verdade que é referencia total. Non temos festa, no resto de temos, pois igual non tanto, pero non temos festa. Bueno, Estradense está ben. Sí, é certo, Estradense, si xa falaremos despois da Estradense, estamos que nunca vemos un... Comentábamos o tema de que Silleda saca, sendo un lugar moito máis pequeno que a Estrada, por exemplo, a Estrada, quero decir, que Silleda saca moitos futbolistas vos. Sí, comparando José, que Lugo, Estrada está en Matos... terceira ref, e así, o Silleda está en segunda regional, para subir a primeira e despois volver a baixar. Vos futbolistas en Silleda. Joder, José Lu, Noel, Rubén, toda esa zona. Sí, ademais é eso, que é, joder, son xogadores que ao final en poucos anos, non, que saen xogadores directos ao fútbol profesional, é que é un concello de, canto, 3.000 habitantes. Sí, corredores, por aí. É como é un caso de Silleda, Sí. podería dicir que é Uruguai galego, non? Que é Uruguai tamén é un país pequeniño onde saen cracks. Exacto. Silleda é unha cosa parecida. Silleda sería o Uruguai de Galicia. Eu diría que sí, futbolísticamente eu diría que sí. Que futbolista uruguayo? Cavani. É que, sí, el matador, que che iba a decir, Hugo? Non sei se sigues a terceira, decíanos fora de cámaras que che flipa o fútbol. Entón, na terceira ref, imos che preguntar unha categoría fetiche para nós. Queríamos preguntarche que futbolista con que futbolista che gustaría compartir vestiario? Así un par de futbolistas que che gusten na terceira ref. A min, así, por exemplo, falando do Estradense, Jaichenko parece un bo xogador. Que golazo marcou este fin. Do Viveiro, Lombao, que xogou comigo no Depor, tamén me parece moi bo xogador. Marcou tamén. E tamén Hugo Aldomar, que estuvo comigo no Depor, moi bo amigo meu, tamén me parece moi bo xogador. Esos fichabas pouco, Campos. Sí, aparte son moi máis amigos nos. Claro. E onde te ves daqui a 10 anos como futbolista? Buah, Complicado, pregunta complicadísima, pero... complicado. Espero seguir xogando fútbol. Podes te flipar un pouco, Con 30 espero seguir xogando fútbol. Flipa. Aquí, unha puntualización. Vieito dixo que se tiveses cabeza, é verdade, dixéchelo, estarías en primeira ou segunda división por talento. Primeira ou segunda, Eu dicía outro día, o sea, sí que dixen estuve na cabeza para tirarnos un pouco. Aí é verdade. Non se imaginaba que iba a seguir. Pero é certo que, joder, vinte xogar en división de honor e así, a mí parecía, o sea, que estar moi por encima do resto. Sabes? A ver, polo menos partidos que vin eu, claro. A ver, o meu objetivo en sí, no fútbol, obviamente, como toda xente, hai que marcarse objetivos. Non, a ver, non vou dicir que quero xogar Champions League, porque, a ver, pode ser, pero está moi lexos, pero o meu objetivo é chegar ao fútbol profesional. Pode se dar ou non, como diste a mellor tema de cabeza, non de estar loco, sino de asentar conceptos básicos de táctica, así, ou era un desastre defendendo. En juveniles, como cando diste, non baixaba do medio campo. Cando me vían ver xogar, eu que sei, Antas ou Samu ou Casas, decíame, tes aí unha liña que te dá calambre cando baixas. E agora hai que defender, hai que... Enseñaronche moito no vestiario, denonche moita cera, como foi o trato, como te sintes no vestiario do Campos? Dame moita cera, pero porque tamén son tamén a do eu, me refiro, sí. A ser un chaval, non son un mítico chaval que se cala a boca, en plan, eu moitas veces contesto, non teño que contestar, moitas veces contesto, falo con toda a xente, respondo, dame cera, pero que tamén asumo ben. Eu que sei, agora últimamente no vestuario puxemos un mote de Casas de Humo Matos. Esa é dura, pero... Temos unha pregunta, por que te chaman Humo Matos? No, esa... Por que? Por que este mote?
No sé, estamos un día poniendo motes a todos. Le pusimos a Joel Trasán, lo pusimos Grassi. No sé, por Trasi, Grassi, yo qué sé. Por faltar a todo Dios. Sí. A Roque yo le llamo Pocope, yo qué sé. A ti tocou humo? Sí, a mí tocou humo. Pois gústame, porque a Vieito máis a min gustanos o tema dos alcumes, de poñer motes e pensaba, Hugo Matos, tal. No, Xa nos humo dixeron, está moi Humo feo. Matos, non? Humo está moi feo. Fume Matos. No. O Def. Fume mejor que humo. Fume mal. Humo es como que se disipa, ¿no? Sí, Pode ser molesto o fume. En plan, depende como leas, non? La niebla. La niebla mata. Porque- Queres No. Hai que pensar no mellor. Que mote te gustaría a ti? Non sei, pero humo Matos non. É que poñerte a ti mismo o teu mote como fixo Ferranco de Tiburón. Sí, Bueno, esa hai que esa non fai, dura, porque non. ahora mismo non está coa mente moi arriba. No. A verdade é que non. E cal foi, ti cal crees que é a túa época futbolística na que máis melloraches como xogador? O sea, cando viches maior cambio de inicio de temporada a final de temporada? Buah, pues eu diría que de juveniles, no último ano de División de Honor foi un cambio radical realmente porque estaba sendo juvenil, empezaron sendo co juvenil de División de Honor e acabei entrando co primer equipo, estou entrando con Fabiano, co resto entrando os que viñan despois e ao final curteste, en plan, ti estás xogando en juveniles, xogas con xente que ou 2 anos máis que ti ou 2 anos ti máis que eres e despois ves a xente que te quita 10 anos ou 20 e que xa non te teñen por que seguir a bromas. Ao mellor ti faz unha rabona no juvenil e sale ben e todos se ríen, non te sale ben e non pasa nada. Fago unha rabona tal, salme ben, dime, cuidado como falles e cando fallo non é o mismo, ao final é... Pero ti fala. Sí, claro, a ver, porque vai dentro de min. Eu moitas veces intento explicarlo, en plan que para que a xente non se enfade, pero bueno, tamén teño que distinguir onde podo facela e onde non. Algún futbolista no primeiro equipo picouse en algún entrenamiento? Sí, pero normal, en plan... Algún golpe? No, golpe non, pero gritarme así, sí, pero a ver, vai dentro mío, eu tamén falo con eles, que non o fago como rollo de que estou de coña, fago porque me sale facelo e creo que é un recurso. Non é como Vinicius. A ver, no, a mí ni no lo toques. É que estamos aquí falando con Hugo Matos, Xieiro do Madrid, Pódese dicir, non? Ah, pero me gusta el Madrid, no pasa nada. Igual que a min o Atlético, somos rivais, é o que hai. Cada uno... Por certo, este fin de semana, primeira vitoria do Compos. Non ten nada que ver, pero que tal esa primeira vitoria en Liga? Boas sensacións, non? Eu creo que xa merecíamos, por exemplo, o partido contra o Langreo. Ao final, cando vas nunha mala dinámica, cando todo se volve unha bola, ao final ganar un partido pode significar moito. Dentro do vestuario sabíamos que estábamos entrando ben, estábamos facendo cousas ben, pero claro, chegaba o partido e non sabías como, vías outra vez baixo do marcador, tiñas que volver a salir a remontar, chegabas arriba e non materializamos ocasións, e ao final o partido de Copa veunos ben para sacar a espinita de non ganar, e outro día xa competimos como 11 guerreros. E ademais os que entraron de fora que nos deron moitísimo. E a vitoria esta pensas que hai pode servir de cambio no vestuario, se agora a dinámica é totalmente diferente. Sí, sin duda. Sí, non? Sin duda. Boas caras, Sí, xa quitades un peso de xa arriba, é non? diferente o inicio da semana. Ti entras a semana sabendo que xogache ben, pero cunha losa de outra derrota, a xente, eu entendo que a xente non estivera contenta, en plan, por malia que os resultados foran malos, nos no campo estábamos correndo como animales. Estábamos luchando cada balón como se fora último, pero non estaban saindo as cousas. E igual, a xente é o que valora, ao final valoras que o traballo, pero tamén valoras os resultados. E Así moitas o veces fútbol. non vai... Sí, a exigencia que ten un club como o Compos tamén, pois, Sí, claro, eso ao final pesa moito tamén, Claro. cando non ganas. É un grupo notas xoven, máis. Moi novo, sí. hai xente que non va na categoría, que, joe, eu que sei, nós desde dentro veíamos que estábamos facendo cousas ben, pero que non nos chegaba, e non sabíamos o que faltaba, se un chisco de suerte, eu que sei, ao final é Sí. complicado. Porque o objetivo do Compos esta tempada, non sei se dentro do vestiario falástelo, se está marcado algo ou é partido a partido. Partido. Ao final o que di o míster. Sí, sí. É partido a partido e daí xa veremos en outra etapa de temporada onde podemos ir para arriba ou para baixo, pero facerse aquí ahora a principio de temporada queremos estar aquí ou queremos estar aquí non vale para nada. Ao Ainda final- que sabedes o que o mellor afición Sí, sí que pide. eso sí, luchamos para eso, pero non vale para nada decir algo cando despois se non se dá que. Ah, o que hai que facer é ganar o partido Claro. do domingo, Ao final o Cholo ten unha razón unha cousa, partido a partido. Moita razón. Sí. É que o Cholo ten moita razón moitas veces. Bueno, non sei eu. Bueno, Hugo, tes algún ritual antes dos partidos ou algo así? Nada. Solo rezar.
rezas? Son... Budista? No, cristiano. Ah, como Cristiano Ronaldo. Sí, tamén, pero non, son moi religioso. Uh-huh. Rezos en bate de... E rezas para que? Para marcar un gol, para non No, lesionarte? en sí, para o equipo, para ganar, antes de cando vai quitar casas, sempre me arrodillo e rezo. Aunque non teña pinta de... Sí, é que evidente. está cambiando totalmente a imaxe que tiñamos. A verdade que sí, estás vendendo como un chaval. Pensabas que era Robinho e son É Kaká. como é, o xenro perfecto, non? O mozo perfecto para a filla de, non? Un pouco. Depende que me preguntes. Estás solteiro, Hugo? No. Ah, ollo, vale, vale. Ou sí. Aí o dei. Vale. Aficións? Que aficións tes así, aparte do fútbol, seguro que che mola o pádel. Me gusta mucho el pádel muy bien. Sí? Sí, pero me gusta mucho jugar al FIFA. Ah, fifeiro. E que equipo colles? Que equipo colles? Cal é o teu favorito? En verdad no soy mucho de coger Madrid, Barça ni nada. Yo a lo mejor me voy a la cuarta inglesa y hago un modo carrera con el... Como debe ser. Sí. Sí. Y a subirlo a Premier, ya se ganó la Champions. Y acabo el equipo, quiero que sea realista, acabo con Xavi Simons y Mbappé delanteros. Alguna vez fixaches un colles o compos? No Football Manager sí. No Football Manager. Claro. E colleste a ti. Obviamente. Oh. Ahí le meto una bufada. Fichaste sempre. Poste de 10, capitán. Sí. Tirar Eso faltas, fue, penaltis. pues, un día en el bus estaba con Roque y le dije, bro, te renové hasta 2036, corro 200 euros. Y me dice, ¿y tú qué? Llevo yo, 4.000 a la semana. Joder. E que che iba a decir? Bueno, falando así de xogos e tal, imagino que tamén estás co fantasy. Non sei se Sí. no equipo tedes fantasy ou... No. Quixen poñelo, pero nada de Nada. nuevo bola. Pero bueno, ti mola No, che el fantasy. xogo con meus colegas metísimo. Serías un bo futbolista para a fantasy. Si vese unha fantasy de segunda ref, ti crees que serías unha boa elección? Depende, partido sí, partido no, porque el tema del balón perdido a lo mejor... Pero regate. Penalizado, Sí, ahí sí. Tiros a porta, non sei como vas. Buah, fallé 2 contra o Fabril feos. Pero a ver, espero meter máis dos que meto. Facendo unha comparación, canto crees que costarías? En plan, se a segunda ref fose como a primeira división española. No fantasy, tema fantasy. Sí, en plan millóns. Estamos... Ah, A que nivel? Brian Zaragoza. Brian Zaragoza. Está ben. Uns 30 millóns, entón, sí. Dese estilo. Sí, además. depende partidos que dices tú, más de 17 puntos. Otro día, Y otros claro. partidos que dices más de 3, lo quiero vender. Claro. Bueno, Como antes realista, también. Como antes. El otro día puedes meter penalti y te hace 9 puntos y te hizo 3. Efectivamente. Figo co Tese, non... No, me lo compraron. Lo que iba a comprar y lo compraron. Clausulado. Igual que Está Brian barato, Zaragoza. de 13 No, millones. yo muy bien. El marco de Rafinha, Soy del Madrid, pero mi capitán Rafinha. Como saliu, Rafinha? Buah, 27 puntos me hizo por 2. Xogades con premium fantasy, paga el joder. premio. Sí, hostia, bueno. Oye, Pues Full feitas. Darío, canto levamos de podcast? Porque ao mellor vais e nos que estamos aquí 23, vale. Vale, ímolo Bien, ben, vamos, ben, perfecto. ben. Joder, falamos de 1000 cousas e só 23. A verdade que sí, xa casi podemos pasar as preguntiñas da audiencia ou que? Bueno, a ver, aquí temos unha que se tiveses que invitar a 3 futbolistas a cear, quen serían e por qué? Cristiano 1, Sí? porque es Cristiano. Sí. Sí. Vale. Bayo y Neymar, yo creo. Neymar. Vaya Hostia, 3 se van a xuntar. Podía estar interesante Bueno, vaya hacer cal, eso, vaya cal. hacer eso. Puro talento, Que Os oye, catro. lo de preguntarle a Bayo por qué se hizo budista es top. Ao mellor acabaste reconvertindo. Te digo que sí, fijo. Joder, pois non sei que temos da audiencia. Bueno, temos tamén por aquí un pouco cal é o mellor consello que lle deron no vestiario, o mellor os Casas, Manu Barreiro, que podría ser teu pai, comentábamos antes, literalmente. Non sei se tes así algún... Manu siempre me dice, Hugo, muchas veces menos es más. Menos es más. Que intenta hacer menos cosas y que sea más productivo. Rollo, en vez de llegar a banda e intentar hacer 4 elásticas, bicicleta para afuera, centro. Centro a Manu Barreiro e que el... Claro. El año pasado me insistía mucho con eso. Yo, joder, venía de jugar en el juvenil, normal, me las fumaba todas en el juvenil. Desgraciadamente mis compañeros no olían un balón. Despois temos unha pregunta de algo do teu ex equipo de juveniles do Compo. Claro, desgraciadamente estaba con Landera, que está conmigo ahora, y bueno. Landeira ben, ¿no? Sí, pero claro, no se la pasaba mucho y las quejas eran notables, pero normal. Y claro, Manu me decía, menos es más, llegas a la banda, me la pones y si no la meto ya es cosa mía. Entonces me decía que yo iba a cargo más asistencia con más goles. No se dio. Pero vais a dar. Pode Pode ser. Esperemos que sí, seguro que sí. Sí, porque outra pregunta que quería facerche, algún futbolista que che sorprendese moito a hora de, incluso na túa etapa de Depor Celta, que dixes, este tipo é boísimo, este vai chegar fijo, ou que che sorprendese xa estivese no alto do fútbol? En el Depor, la verdad que Mella, una barbaridad. É que Mella... A ver, lo que corría... No, Un ano menos que a ti. Sí, pero lo que corría no tenía sentido. En plan, chaval, un balante. Xa corría así de pequeno, No, sí. mucho más. Yo creo que de pequeño la diferencia era más abismal. En plan, Hmm. las patas que tenía y lo que corría, en plan...
Moita peña penso que infravalora a Mella no sentido de que di que solo corre, pero mentira, non? Pois corre tú, non? Pero ainda así é mentira, porque hai que correr e conducir o balón, Sí, no. desbordar como ademais pensa que, tamén. é o que digo, que non é pouca cousa. No, ter esa velocidade. Ir a esa velocidad, y lo difícil de la velocidad no es ir a ella, que también, porque mucha gente no la pilla, es pensar cuando vas a tanta velocidad. Vinicius al principio en Madrid fallaba por eso, porque iba tan rápido en todas las acciones que al final no las efectuaba bien. Mella, el otro día, el partido que jugó espectacular. Todas las velocidades. É perfecto, perfecto. E algún xogador co que xogaras que non chegara ao final, ou que agora non este xogando, pero algún xogador que dixeras ti, joder, increíble, que Falámolo este chaval antes. non chegara, Falámoslo antes, ¿no? Un non fútbol. chegara en ningún sitio. A ver, por lo que pintaba Robert cuando estaba conmigo en el Celta, era un... Robert Carriles, non? Robert Carriles. Tivo no Villarreal, pero bueno, ao final está ahora no Alondras. Non sei se sigues mantendo así amistade con moitos No, deles como moitos sí, como moitos falo. Outro día falei con Parada, que tamén coincidiu comigo no Celta, que está no Los ahora. Coincidimos antes de xogarnos o partido, eles tamén xogaron e ganaron xustamente tamén. Sí. Facía falta como nos ganar. La verdad que sí. Eles nin marcaran gol aínda. Sí, Marcou certo. aí Iñaki. Claro, pois Sí. con el coincidí no Celta. Alex tamén tiña moi boa pinta, a ver. Sí. Tiña de poder chegar a... Ao final, estamos acostumándonos a que con 17 anos Claro, é que sodes moi novos, con la min tes que estar en primeira, ou se non vas a chegar nunca a primeira. Queda moito camiño. Antes con 24 millóns chegabas a primeira. Claro, claro. Pero tamén hai Jaime Matas. Sí, Jaime no. Matas, de vez en cando. E Borja Iglesias, E que Borja está- Iglesias, claro. E o Enrique Gallego este. Tamén Claro. Enrique Ah, Gallego, ¿no? Enrique Ese Gallego. tamén chegou moi Ese tarde. estuvo Hostia, con Pep sí. Caballé no Cornellá. Ostras, mira, pois xa ves, o sea, hai 1000 exemplos, así Claro. que Pero non te é- apresures, Hugo. Sí, home, sí. Menos es más. Cierto. Non sei porque non hai control. Bueno, preguntamos entón as preguntas especiais primeiro, Penso que sí. que son unhas preguntas que, bueno, unha era de por que te chaman Humo Matos. Xa contestaches, non? Supoño. Sí, xa eu penso que xa podemos dar un pouco por contestada, non? Cousa de máis ben de casas, entón, isto de No, casa. no sé quién fue, si fue el que lo puso, no sé si sería él o Joel. Pero bueno, que lo dice es él. Entro al bus, Humo Matos. Ese- Él y Roque, sí. Pero está guai, eso de que hai bo rollo, Claro, ¿no? eso da Claro, bien, hombre, sí. claro. Pero uno mejor, estaría mejor, ¿no? Se o tomas a mal, cuidado. Claro, Pero sí, bueno. Humo Matos está feo. A Non mí, sei se a mí está- non me disgusta de todo. Home, a ver, hai Fume mal. motos mellores, pero tamén hai peores. Xa buscaremos un mote, Hugo. A verdad. Xa falaremos. Tamén nos preguntaron se era verdade que ibas comprar unha cabra. Non sei. Non temos nin idea de por qué. No, Nos preguntaron ni- se ibas ni comprar unha idea. cabuxa. Esa es de casas. Sí. Porque el otro día en el bus, en la vuelta, le dije, Casas, me quiero comprar una cabra. Que queres facer con esa cabra, Hugo? Pues yo tengo una casa de mis abuelos que voy por las mañanas, cuando no entrenaba voy por las mañanas allí, mis abuelos viven en otra casa y tengo mucho campo. En Silleda? ou- No, en Bandeira, ao lado. Ajá, sí. Claro, teño moito campo e se compro a cabra, compro dúas, e fago cabritillos. E despois cortan a erva e xa mate yo cortar eu. Pois a mí parece... É solo por eso, non? Parece moi de Sí, cojones. bueno, despois cus años a mellor comelos que non vou matar, desde luego. Pobriño. Eu non vou matar, matará os abuelos. Se lle dixes a tu abuelo... Eu como lle collo cariño año xa me meto na casa. Pero claro. Despois aí lavo xa- a ver o compost. Joder, pois... Ah, pero cando está no plato sabe ben. Un proceso non o quero ver, pero Eso é o que decimos No todos, plato está eso é rico, verdade. E a última relación é... Como está a relación co teu hermanito? eso é casas tamén. Todo de casa. Sí, sí, a verdade que estaba. Que é un marroque, levámonos moi ben, sempre estamos xuntos na habitación en todos os lados. Empezando os entrenamentos peleábamos moito, nos apoñamos a discutir. Entonces chegaba o vestuario a casa e se hace, está mal, hai rotura. Ah, os hermanitos son de Steve Rock. Sí, sí. Claro, vale. Y no paramos de decir, por ejemplo, entrenando, paramos de decir, bro, chill, así seguido. Y Chill. entonces a lo mejor dice Antón, cada vez que dices un bro, 50 euros. Uf, Entonces, está desjodido, hay ¿no? que cambiar ya. Ahora, hermanito. Wow, de chill tive eu tamén unha época que estaba todo o día dicindo chill. Facíame moita gracia esa palabra. de Es verdade. jodido, cuando coges una palabilla Chill, ahí, cuanto más tienes no la digas, ya. Sí, sí, sí. Ainda é peor, sí, sí, sí. Bueno, pasamos preguntas á audiencia, xa para ir rematando, que non queremos que estés aquí toda a tarde. Toda a tarde. Bueno. Pregunta que Barsete, cales son as cantinas onde mellor se pode comer? Mellor unha cantina aí da Silleda ou algo que fai patrocinio. A ver, yo tengo, no es muy sano, pero tengo un amigo que hace kebabs que están buenísimos. Está bajo mi casa
Mosa se llama. Mosa. Sí, sí, sí. ¿De dónde? Moza. Silleda. Bueno, él no es de Silleda, obviamente. No es de Silleda, No sé, yo. pero- Moza. No es de Silleda. Así, vos eres Esa, esa. Pero Mosa. no sé exactamente dónde es. Ahora tiene un hijo. Un saludo aquí. Saludo, Y Mosa. Kebabs buenos, baratos, top. Sí, señor. Pois un bo sitio para comer kebabs en Silleda, na de Mosa. A Na taberna de Mosa. A taberna de Mosa. Exacto. Pregunta tamén Andrés López, LPZ, supoño que será López. Sí, coñécelo. Con que vas agora ao Macauto despois de entrenar? Saúdos, Con que amigo. vas agora ao Macauto despois de Con entrenar? que? Saúdos, amigo. O irmão de Rubén. Aí sí. Sí. Saúdos, Andrés. Nada, eso é porque cando estábamos en Nacional, xuvenís, cando hicimos a División de Honor, era moi chofer. Collame na casa e Macauto. traíame. Ostras, vemos que a alimentación a mellor que va Macauto. No, ahora ya tengo un nutricionista. Ah. Si me puso Club 1. Xa No non sé podes si ir- por gordo o... Xa non podes ir a Gordo Mosa no, tanto creo. como antes, loco. No, ahora ya no puedo. Ahora solo voy a visitarlo, ver partidos con él. Que me diga, Hugo, ¿qué te parece Madrid? É que pregunta Matigol, como ves o teu equipo esta tempada? Se chega unha oferta de outro equipo, iríaste? Eu teño contrato hasta 2026. Todo o que veña de outro equipo, se é beneficioso po club, tendría que consideralo, pero se fixe un contrato de larga duración é porque estou moi feliz na casa. Sí. É como en casa en ningún sitio. Consideras o compo xa a túa casa. Sí. De fai tempo. Pregunta Adrián Buján, cal é o mellor xogador de Silleda? Non sei, aquí, bueno, vamos a meter dúas respostas. Mellor xogador de Silleda actualmente e mellor xogador de Silleda da historia, por ti. A ver, eu creo que o actual da historia ten que ir da mão. Pode ser, posiblemente, sí. Xa sei quen vas decir. A ver, Sí, bueno. A ver. No é López, ¿no? ojo, Bueno. non o trataron moi ben no Madrid, pero é moi bo. Hmm. Pero Joselo, Vale, José Lumato. Debería que ser. A ver. Sabes que eu xoguei contra José? Era porteiro ao principio. José era porteiro. Esa Era no... porteiro. Desa non me la sabía, Mira, José era porteiro en Ah, sí, pero era porteiro unha parte por dianteiro. cando iba. Contanos esa historia. Era un pouco rollo así. Pois nada, o sea, era boísimo. Xogaba de porteiro cando éramos pequenos, alevins, benxamíns e tal. E claro, cando iban perdendo, pois poñían arriba, marcaba goles e ganaba o partido. E xa o último ano, creo que foi infantiles de primeiro, o Olivis de segundo, xogou arriba, marcou 40 goles e fechou no Celta. Decías que había un futbolista en Silleda nesa época que era mellor que él, que xogaba con él. Que tiña un ano menos, para min sí, que se chamaba Martín. Martín, perdiño pistas, pois. Que máis, Martín, que máis? A saber. Martín González, creo, algo así. Xogou despois no Conxo de División de Honor en Xuvenís. A saber. A saber. Será mellor que José debía ser burro. De chaval era espectacular. Non sei se como mellor era de con- Joselu, pero era un ano menos era o que lle daba os balóns. Non sei se José Lu daquela, sei porque tamén Buísimo. era bo, José Lu, tiña físico. Era moi bo. Era Aparte- moi grande tamén. Sí, ¿no? Típico xogador moi Despois grande. marchou pa Sí, estivo fino, José Lu. Pois Alemania, bueno. Estuvo listo. Outra pregunta ahora de Iván Otero. Quen foron os mellores xogadores cos que estiveches en Xuvenil? Non sei se Iván Otero xogou contigo ou... Eu No, penso hombre, que se no, refire a no. Xuvenil do Compos. Pode ser, a ver, mellores meu compañero de piso por malia del. Que Boris, Ujú. que está no Segueiro. Sí, sí, sí. Bueno, conozco de pequenos, el viña a entrenar moitas veces comigo cando estábamos no Celta. Bueno, a mí pareceme xogador excelso. Pa preferente, Como lo Celso. pa preferente de sobra. Sí. Ujú. Pareceme moi bo. Apuntamos nome, Vieito. Apuntamos nome. Sí, nunca lo meten. El otro día vi 11 de Fica Cabal o algo Sí. así. No, le mandé el mensaje y le dije, te dan 0 bola, bro. Y me dice, 0 bola. Damos no se toque a Fico Cobola que metan a Boris, non? No Sí, 11. sí, sí. Que por certo, onte Fico Cobola mencionou, gracias dende aquí que nos mencionaron ao final do vídeo para que lle mandasen preguntas a Hugo Matos. Fue también a hablar Lombao. Sí, claro, exacto. Por eso sei que marcou, porque estiven aí vendo un pouco. Sí, señor. E a última da audiencia, Xian Mayo pregunta: esperabas dar o salto ao primeiro equipo? A ver, cando acabou a etapa de xuvenís, ao final, en 20 partidos, non se me acordo se marcara 13 ou 14 goles, sí que tiña un pouco a esperanza, me refiero, tuve ofertas, pero o primeiro que quería era ver se podía ter continuidade no club. Ao final, que me dou oportunidade de estar en División de Honor, entrenar con o meu equipo, estar en segunda ref era o club. Eu cando falei, bueno, con que me levaba a min, dixenle, bueno, primeiro escuitamos o que diga eles e despois xa, se eles non estamos interesados en contar comigo, xa miraremos o que facer. Pero sí que tiña esperanza de estar con eles, a verdad. E aí estás, co número 10, que non sei se che deron moitos problemas para levar o 10.
Vacilaron ou dixeches isto para mí, me punto. Nah, el mister me dijo que lo que tenía más claro cuando empezó la temporada es que yo no iba a llevar el 10. Que no, Sí. Y al final... porque Antón coñecíalo xa, ¿no? Antón, cuando yo estaba en División de Honor con el juvenil, era el entrenador del Nacional. Claro. Y después cuando estuvo Michil así, ya estaba con nosotros mucho tiempo. Claro. Bueno, Y Gesto también estuvo conmigo en División de Honor. claro. Eu xoguei contra Gesto cando estaba no Villel. Gesto era bo. Moi bo. Gesto- Tengo fútbol na Sí, cabeza. pero Seguro bien. que ainda ten porque é novo, no, joder, Sí, ten joder, 30. relativamente bo. 36 ou 35, será. Vou xogar contra o Xia tamén, meteu aí dúas faltas, un hat-trick de faltas ou doblete de faltas. Sí. Era moi bo Dani Gesto. Estivo no por entrenando. Bueno. Sí. No Arzúa xogaban. No, sei. Non sei onde chegou a xogar, creo que eu chegou a sei xogar no Ballestro, en segundo autonómico. en segundo autonómica, É primeira verdad. autonómica. Pero abusaba aí, Ballestro, era unha Ballestro. cousa. Sí, pero claro, se movía e poñía o balón de Sí, pería. exacto. Era moi calidoso. Bueno, antes de despedirte, Hugo, temos unha pregunta ao estilo Resistencias. Non vai ser eso, tranquilo. Que xa nos poñes unha cara. É unha pregunta made in non vale furar, pero a pregunta é a seguinte. A que animal crees que te baixarías nun 1 pa 1 nun espacio cerrado e sen armas? Tes que pensalo ben. Es debate del equipo muchas veces, É que este debate é o que fan os É unha pibes. pregunta moi interesante, realmente. Pois entón xa tes pensado. Y claro, a ver, el que hace el debate obviamente es Álvaro Casas. Hai que Casas debe ser moito fenómeno. Sí, de- la verdad é que es si Messi, o vestuario debe ser interesante. Yo últimamente opino que me bajo pocos animales. Lo otro día dije que yo a un jabalí o y a un cerdo no me lo bajo ni de coña. Falábamoslo antes no café e dicía o un porco e dixeron ni de coña. No, un pero porco. al cerdo ni de coña. Por mucho que no se mueva y esté gordo, se tiene encima tuya y te aplasta. Ni se quenta, porque hai que pensar, claro. Claro, que tenemos que estar los dos enfadados. Claro, claro. querer Claro, matarnos. Cuidado que isto pode entrar nun debate sin fin, pero a que animal entón? Un porco imposible, Claro, porque se algo máis quenta. pequeno, a cabra que decías. No, que no, era. me mato yo creo también. Tamén. Sí, fijo. Me meto en una cornada y estoy fuera. Unha abella. ¿no? Claro, porque ten que estar enfadado. No, ovella, un camello también píllate, estás fuera. Unha ovella ao mellor sí que reventa. É que Ya, sí, un chihuahua lo reviento, pero por una patada, pero... pero un can, un chihuahua sí, pero un can é No, complicado. Mastín, cuando viene para él, yo estoy para allá ya. Pois decía Mou, fora de cámaras, que se baixa un can, o moi flipado. E eu, Mastín. El mastín es fácil que trabaja. O San ten un Bernardo. mastín, un San Bernardo, o tipo, e decía que o baixa. Ah, pues de su San Bernardo no se debe mover. No, exacto, se decía que un gordo. Entón, quen quedamos, Hugo? Cal é o animal o máximo? Chihuahua. Chihuahua? Sí, sí, sí. Vas polo baixo. Hombre, a ver, claro, prefiero matarlo que me maten. Vale. Si pones 1 para 1. Correcto, está perfecto. De hecho, 100 gallinas no te las bajas ni de coña. Uf, eu No. 100 galiñas un espacio Teñolle tan pánico. pequeno, complicado, sí. No, te empieza a picar. Si Home, pánico sí, sí, esa... jodido. A ver, Yo si les vienen tengo de 1 a pánico. 1, con las patadas sí. Pero imagina que te vengan todas a la vez. No. Entonces voando, rayando Claro. Sí, nada, jodido. Que la complicado. pata es jodida, Complicado. A min dá un infarto do medo que lle estou. Pero, as aves dame mal rollo. Bueno, dame moi mal rollo, sabes? Igual que as serpes tamén. Cal é o animal que máis medo che dá? El lobo. Está moi de moda o tema do lobo, Está ahora... No, de pequeño pasaba mal. Sí, os teus sabores, fío que che dicían. Sí, "Vai, era lobo". lobo. Sí, me hacía eso. Bueno, pois ata aquí, non? Ata aquí. Pues moitísimas gracias por vir, Hugo. A verdad que pasamos Sí. de puta madre Sí, contigo. sí, demostraches que non eres violento, non Para nada, reventaches. para nada. Joder, co Compos ten aí un diamante contigo. Sí. Un Como, crack como pan. persoa tamén, aparentemente, a non ser que nos engañases. Imagínate que foi todo unha farsa, que realmente sí que Que bebe, me- que non me- re... Oye. Eso Censura. Eso cortar. Censura. Joder, habrá que censurarlo, con picho. Sí. Censuramos. Creo que Sí, YouTube, sí, un ¿no? pitidillo, Un pitidillo, pi. por cierto. Vale, sí, pitido. Claro, Pues, claro. Darío mete en postproducción. Encantado de estar aquí tamén. Pues moitísimas Pues, gracias, tío, eso. a túa casa. Xa falaremos, podes Sí. traer este home ao final de Sí, temporada. incluso se queres vir de... Convidado doble. Eu invito que veña aquí Roque. A Roque, sí, Pues pues sí. que podría ser boa. Roque, de feito, temos falado con él. Parece majete tamén. De Milladoiro, Roque, non? Sí, Un clásico. Hai cousas aí. Hai cousas que falar de Milladoiro. Hai cousas. Máis problemático que Silleda. Ah, moito máis. Pois despedimos a Hugo Matos, o dedo Compos.